Ola a todos, son Moncho Fernández, adestrador do Monbus Obradoiro. Os que me coñecedes un pouco sabedes que a lectura é unha das miñas paixóns e, sobre todo agora, nestes tempos que corren, que mellor forma de pasar o tempo que ler algún libro que teñamos pendente ou algún que quixéramos ler. Bueno, o primeiro de todo quería mandar un saludo moi afectuoso para todos os usuarios e usuarias da Biblioteca Pública Ánxel Casal e facervos a miña recomendación para este día do libro. Eu escollín Libros peligrosos de Juan Tallón, que é un libro no que o autor fala de outros libros, recorre a prosa de Llosa, de Onetti, de Borges, Kant, Camus, tanta xente sale neste libro que merece a pena lelo e como eles influíron no estilo de Juan. Se non o leíchedes, espero que lle botedes unha ollada, que seguro que vos gustará moito, e sin máis despedirme e mandarvos unha forte aperta. Grazas.